Para mí Moaña é un pobo bonitísimo, moi agarimoso. Os moañeses son moi amigos dos amigos. E, bueno, eu xa digo, é un pobo que eu me sinto orgullosísimo dele. Foi co que nacín, co que me enseñaron e co que tratei de convivir toda a miña vida, non? Non quítate que, bueno, pois cando estás con xente que non fala a tua fala, que fala en castelán ou pouco máis, porque tampouco teño moitos idiomas, máis ben ningún. Foi a fala que eu aprendín de neno, a que me enseñaron os meus avós e a que quero seguir mantendo. Sí, nós en galego, falamos en galego, sí. O que pasa é que, bueno, os rapaces sabes como é todo, que nos colexios, pois sempre falase de todo, falan castelán, falan galego. O que está claro é que os que temos os anos que temos e moita xente saben tamén que o fala, non? Porque non o oían falar a nós. Pero Moaña é un pobo que, bueno, que o galego non se perdeu. Moaña síguese falando galego igual. E iso é bo, porque é a maneira por a cal ti non perdes as túas raíces, sabes de onde ves, sabes o que falaban os teus antepasados. O máis importante é que os propios rapaces, indudablemente inducidos polos seus pais e polos seus ancestros cos que estean vivindo, que traten de inculcarlle esa cultura aos seus fillos, que non se esquezan nunca de onde veñen eles, para que os fillos sepan de onde viñan seus pais, os seus avós, e esa é realmente a ruta, digamos, que debíamos os maiores de seguir hasta o final da nosa vida. Faiseme moito máis dura a fala en castelán que a fala nosa. Aunque parece que cando falas que somos moito máis brutos que os casteláns, non. E cantando a nosa fala é moi doce. Sempre hubo, aquí hai moita musicalidade. Galicia é un país moi rico en musicalidade, en poesía. Son de Meira, Moaña, teño 39 anos, son mariñeiro, dedícome a coller a meixa e outras clases de mariscos, redes e cousas desas. Eu cando me poño roupa de aguas ou as botas e entro no pantalán, cámbiase todo, sabes? Ali todo o mundo fala en galego. Non hai outra forma de falar nun pantalán, nunha embarcación. Depois, para fora, comoxe antes, non penso o que falo. Pero non sei que no pantalán, e tal igual, se vos digo primeiro bons días, se vai dicir bons días, como che vai o día, pipa, xa todo galego, xa todo fluye. No mar é que é galego, non hai outra, sabes? Non hai outro. E ti ves de madrileño, ves de Madrid e tens que aprender galego, porque todo o mundo che vai falar en galego. Todo o mundo te vas a cofradía a pedir un papel, o cofradía sempre se vai entrar en galego, que ti non sabes e tal igual, pois o tío fala esforzo en falarche castelán. Pero no mar é 100% galego. Pelas zonas que ando eu agora, que son o Pósito, a Plaza, aí escuitas falar moito galego. Non falamos o mesmo os daqui de Moaña que os de Arcade. Os de Meira falamos co ese, os de Domaio falamos con outra. Teñen outras palabras, non moitas, pero cada zona ti vas a calquer lado de Galicia e dis, os comín peix? Peix? Que iso peix? Peixe, é peixe. Pero no morrazo, peix. É os, non é os, é ose. Cada zona ten o seu. Nasín na República Independente da Peroxa, do barrio de Bradocedo, e creo que iso que se leva para toda unha vida, non? Actualmente vivo en Tirán, en Vilela, porque casei ali, e a pesar de estar separado, pois, bueno, é un lugar que me gusta, igual que a Berdocedo. Podía marchar como fai moita xente que marcha para outros lados, non sei que eu, non, pretiño ali sempre, ali a calor da lareira, sin máis. E, bueno, me dedico un pouco así a xuntar letras, en plan aficionado, que debería ter un valor extra polo feito de ser aficionado, porque eu realmente non tuve estudios que podo ter outra xente, non? Pero eu estou contento co que fago, a xente gustalle, eu acredito que lle gusta, eu non teño responsabilidade, eu creo que teño un deber de escribir en galego. Eu non me pasa pola cabeza publicar un libro de poemas ou de relatos, do que sea, en castelán.
Eu falo o galego que falamos aquí, que falei toda a vida, e non é máis que aquel, nin menos. As cousas teñen un punto aí que non hai volta de folla. É dicir, é como o portugués, exactamente igual. Hai uns dunha zona que é máis complicado falar con eles, noutra zona é máis amable, máis próximos, pero non ten... Todo é galego, todo é galego. Para min, eu non teño eses perjuicios, e creo que a xente tampouco. Eu, a veces, cando vou recitar por aí o tal, me digo, joder, ese seseo do morrazo tremendo e tal, e non sei que. Bueno, pois, cada un ten o seu, pero a min gustame o de Lugo, e máis o de Ourense, claro que me gusta, como que non? Na escrita eu fago exactamente igual o que estou a falar agora aquí. Non hai máis... Ademais, eu son destes que non me gusta buscar palabras rebombantes, destas de, sabes? Eu son máis común, máis arrenta a parede aí, da aldea, entón, se entende. A min, ao mellor, dime xente, oye, é que eu, a fulano de tal, non son capaz, non entendo e eu penso, joder, non entendes, pero un poeta ou é un escritor nato, iso non hai dúda ninguna, pero que xas a xente vai moito en función do que ti escribes e da zona onde vives. Porque, claro, se facemos unha poesía do mar e plasmamos, vas a recitar, todo o mundo conoce o mar, pero eu ainda tropecei con xente en Lugo que nunca vira o mar. Eu conocín a moita xente maior que morreu, que me deu moita pena que morreran. A moitísima xente, homes e mulleres, porque tiñan un oficio. Facían cun cariño tremendo que facían. Tanto que foran músicos como os cesteiros. Era tremendo. Ou mesmo muiñeiros. Era un cariño, un sentimento por aquilo. Hubo un retroceso. Pero eu creo que foi por falta de falantes anteriores. Porque nos comeron o tarro dunha maneira que non va. Pasa como estas cousitas que traemos importadas e tal, pois exactamente igual. Non teñen un fundamento. Porque, volvo ao mismo, é dicir, ti cando falas con xente, eu non falo outro idioma que ese. E publico en poesía, e publico en relato, e vou a entrevistar vellos, e vou a entrevistar... A mí me produce unha tristeza tremenda. Vou salir do rejo, pero para que te fagas unha idea, isto é fundamental, é o mismo que a fala. O mismo. Mira, hoxe en día eu vou a falar con unha persona maior, que me acostumo a ir, Bueno, os fillos non saben ni a cuarta parte desa persona. Entón, se ele se espalla comigo contándome ali 1001 vivencias que cando eu as publico, a familia se dá conta de todo o que ele había vivido, porque non sabían, porque non falan con ele, ni os sacan da casa. Entón, unha persona maior está na casa porque non hai quen teña tempo ni a falar con ele ni a sacalo de paseo. Pero temos tempo para pasear os cans.